o secador enchufado e non está colxado. Os hábitos de vida saudables, o cuidado do medio ambiente, a integración das persoas inmigrantes ou a igualdade son algúns dos contidos abordados neste programa Ludieduca, xurdido como experiencia piloto no ano 2012, que desenvolve a Asamblea Local da Cruz Vermella de Boiro, en colaboración co grupo Geals Escuris. Trátase, en definitiva, de conseguir que os cativos estean máis comprometidos e implicados coa sociedade. É un proxecto onde traballamos a educación en valores de maneira transversal e con diversas temáticas, como poden ser igualdade, diversidade, hábitos de vida saudable, medio ambiente. Facemos saídas lúdicas, traballamos manualidades a través de materiales de reciclaxe, bueno, levámoslo a cabo nos centros educativos. Os nenos, a verdade, que para eles é unha novidade, son temáticas que non traballan habitualmente nas horas lectivas, entonces cada vez que chegamos nós, pues, é unha novidade, cada sesión é unha actividade distinta e os nenos sí que participan un montón, veselles contentos. Para os pequenos é unha experiencia moi positiva, xa que se tocan temáticas complementarias que non se traballan no resto de asignaturas cotiás, pero que tamén son importantes. Que aprendemos moito para non tener ningún daño en las casas e nas carreteras, porque así se tenemos un accidente sabemos a quién llamar. Estamos aprendendo a que temos menos problemas na calle, en as casas, que en la bañera no tener pegatinas, a tener cosas que están enchufadas cerca del agua. Na actividade que se prolongará ata o remate de curso, no mes de xuño, participan ao redor duns 160 nenos de 6 colexios da zona, 4 de Boiro e 2 da Pobra do Caramiñal, de idades comprendidas entre os 8 e os 9 anos.